Empieza él. Bos días a todas e a todos e benvidos a esta xornada informativa en formato webinar polos motivos dos que todos somos conscientes. Hai neste momento conectadas máis de 1.000 persoas de centros educativos de toda Galicia a quen queremos agradecerlles desde as Consellerías de Sanidade e de Educación a súa presencia. A pandemia supón unha proba para a sociedade en xeral e exixe responsabilidade a todos como cidadáns e como membros das comunidades das que formamos parte. Os centros educativos son o núcleo das comunidades e da sociedade e, polo tanto, é fundamental o lugar onde conversemos todos que sexa un lugar seguro e que apliquemos con dilixencia todas aquelas medidas que a situación exixe. Por lo tanto, o obxecto deste webinar de hoxe, desta xornada informativa, é seguindo o marcado polo protocolo sanitario conxunto de Sanidade e Educación para afrontar a pandemia nos centros educativos, explicar como funciona a ferramenta EduCovid, que será unha ferramenta fundamental na transmisión de información e, polo tanto, en abordar as situacións que se vayan producindo nos centros e adoptar as medidas correspondentes, presentaros basicamente o funcionamento, indicar, como digo, cal é o fluxo de información e contestar, en definitiva, a todas aquelas cuestións que nos vayades trasladando. Evidentemente, por motivos de tempos, non poderemos contestar a todas elas seguramente, pero tendrán cumplida contestación a través das plataformas digitais. Hoxe é unha xornada na que estamos aquí representadas tanto a Consellería de Sanidade por medio de Alfonso Alonso, que é o subdirector xeral de Xestión Asistencial e Innovación do Sergas. Contamos tamén con Carlos Vázquez, que é o director de Área de Solucións Tecnolóxicas da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia e con Fátima García, que é xefa de servicio na Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Cultura, Educación e Universidades, que teño a honra de pertencer ao equipo como secretario xeral técnico. Por lo tanto, sin máis, damos comenzo a esta xornada informativa. Bo día a todas e a todos. Vamos, por tanto, a iniciar a explicación de que supón a aplicación EduCovid, para que sirve. Eu vou a ser moi breve. A aplicación EduCovid única e exclusivamente sirve para trasladar información dos centros educativos á autoridade sanitaria de xeito seguro. Este traslado de información a través da aplicación permite que non teñamos que dar información persoal, de datos de carácter persoal, de alumnado, de profesorado do centro, pois por teléfono ou por correo electrónico, de un modo que nos pode xerar máis dúbidas da súa seguridade. Estamos en unha situación de emerxencia sanitaria, pero os datos que vamos a trasladar teñen un nivel de protección alto porque están vinculados á saúde das persoas. Este é o motivo de utilizar esta aplicación e non outros medios convencionais aos que estamos máis afeitos. É importante, polo tanto, recordar que todo o acceso a datos que se teñan desde os centros a través da aplicación EduCovid son, insisto, datos de saúde e, polo tanto, de alto nivel de protección, supoñen un exquisito deber de sixilo para as persoas que acceden a esos datos. É dicir, o equipo COVID non pode, de ninguna maneira, divulgar aquela información a que ten acceso a través desa aplicación. E precisamente por esta importancia de manter a seguridade e, evidentemente, con todas as garantías que se nos exixe as administracións públicas, é polo que se crea esta aplicación.
que tamén ten un segundo obxectivo, que é o de facilitar a tarefa dos centros educativos, pois facilitando ou precargando unha serie de posibles contactos estreitos que van a ser obxecto, como veremos agora, de traslado de información, para que non teñamos que recopilar a man pois números de teléfono, nomes completos, que pois o número de fallos que se poden cometer, ademais tal cual vamos nos centros normalmente con bastante prisa, pois é elevado. E, polo tanto, trátase de facilitar tamén esa tarefa e non facer que sexa manual, no que o número de erros pois, por factor humano pois, pode ser maior. Ademais, tal e como comentaba o secretario xeral, ademais de explicar o funcionamento técnico que o fará o representante de Antega e o funcionamento, que seguramente o que xera máis dúbidas, porque o funcionamento técnico é moi sinxelo, veremos que se parece moitísimo a todas as demais aplicacións que temos utilizado habitualmente nos centros, as aplicacións as que xa estamos afeitos e a mesma estética, as mesmas funcionalidades, eso non vai a supoñer ningunha dificultade. Responderemos despois a cuestións que teñen máis que ver con que seleccionamos, a quen seleccionamos, con que criterios, que responderá o representante da Autoridade Sanitaria aquí hoxe con nos, e logo daremos traslado a todas algunhas das preguntas que cheguen, porque previsiblemente e con 1000 persoas conectadas, chegarán moitas dúbidas que é imposible responder aquí. Pero que non se respondan aquí non quere decir que non se respondan, se tomará cumprida conta de todas elas e se respostarán por escrito, en principio, previsiblemente dentro da axuda da propia aplicación, porque a dúbida que poida ter pois un membro do equipo COVID seguramente será de utilidade para moitos outros equipos. Tamén recordar que esta xornada está sendo gravada e que a poñeremos a disposición dos equipos COVID pois posiblemente a través do portal de dirección. E logo facer un único requerimento. Ao remate desta xornada, ao longo da mañán, enviaremos un masivo recordatorio, pero é importante que se carguen xa os equipos COVID, tal cual nos vai a explicar agora o representante de Antega na aplicación, para empezar a funcionar xa de xeito normal, e pedimos un esforzo para que este equipo COVID estea cargado antes do luns ás 8 da tarde. É unha cousa que leva literalmente un minuto, vai no explicar ahora moi ben o representante de Antega, e o luns antes das 8 da tarde todos os equipos COVID deberían estar cargados na aplicación. Sin máis, pois dou paso a Carlos Vázquez que nos explicará o funcionamento da aplicación. Ben, bo día a todos e a todas. Agradecer a oportunidade de explicar o funcionamento da plataforma Educación e Sanidade. É unha plataforma EduCovid que sirve, como ben dixo Fátima, para dar traslado de información entre sanidade e educación e de volta cara a sanidade, porque integra os sistemas de información que temos os dous organismos. Neste colaboración estreita que se ten que levar no desenvolvemento do protocolo entre o ámbito educativo e o ámbito sanitario, as plataformas tecnolóxicas veñen para axudar a desenvolver os pasos que estén establecidos nos protocolos e facelos máis sinxelos e máis áxiles. O que vou explicar un pouco son os 3-4 procesos fundamentais que se poden levar a cabo na plataforma e como responden a pasos que existen dentro do protocolo de actuación que teñen nos centros. Posteriormente, o representante de Sanidade explicará cales son as actuacións máis de carácter sanitario ou máis de carácter sanitario educativo que se teñen que levar a cabo nos centros usando a plataforma ou sen usala. O primeiro que nos vamos a topar é que a plataforma xa está accesible na dirección www.eduxunta.es/educovid cunha estética, como ben dixo Fátima, idéntica ao resto de aplicacións educativas. O primeiro paso, obviamente, que, como xa coñecen, hai que facer na aplicación é autenticarse co usuario e contrasinal, neste caso do director. É o director o que ten que facer o primeiro paso, que vai ser dar de alta o equipo COVID. Para dar de alta o equipo COVID, na opción 3.1 do menú, donde pon equipo, verá que ten un botón de engadir para engadir os membros do equipo COVID. Cando lle dé ese botón, aparecerálle unha listaxe co profesorado do centro e simplemente para cada unha das persoas que vayan formar parte do equipo COVID terá que seleccionar que forman parte do equipo e establecer cal é o rol que ocupan no equipo.
Obviamente, unha das persoas, como mínimo, ten que ter o rol de coordinador e despois, opcionalmente, ata 2 membros máis poden ter o rol de membro e ata 3 persoas máis poden ter o rol de suplentes. Unha vez que teña engadida esa información, pulsará o botón guardar e xa terá visible cal é o equipo COVID que ten nese momento. Para cada un dos membros, obviamente, poden modificar o rol ou eliminarlo do equipo e engadir uns novos. Por tanto, como ben decía Fátima, nun paso moi sinxelo, ten que facer o director do centro neste caso ese primeiro paso de sinalar e darlle rol a cada un das persoas que forman parte do equipo COVID. O seguinte paso que vai ter que facer é engadir teléfonos de contacto. A función de engadir teléfonos de contacto tamén é moi sinxela, hai que pulsar no botón engadir, introducir un a un cada un dos números de teléfono que se quere poñer como contacto, marcar algún como principal, un deles debe ser marcado como principal, e guardar esa información. Cal é a utilidade destes dous pasos? O primeiro, evidentemente, nombrar o equipo COVID, a nivel de plataforma servirá para que lles cheguen os correos electrónicos, neste caso o correo electrónico @edoxunta.es que ten cada persoa, @edoxunta.gal, todos os avisos cando dende a parte sanitaria se produce unha petición de contactos sobre unha persoa. Por tanto, lles chegará un aviso, con formato que ensinaremos posteriormente, o seu correo electrónico, indicando que se ten dado de alta no seu centro un expediente novo de solicitude de contactos. E lles chegará, como digo, a todas e cada unha das persoas que estén dadas de altas como membros do equipo COVID. Cal é a utilidade de poñer teléfonos de contacto? Se os teléfonos de contacto que se poñen, algún deles é un teléfono móvil, a esos teléfonos móviles tamén lles chegará un mensaxe SMS, ao mesmo tempo que o correo electrónico, coa mesma información, de xeito que estamos trasladando coa máxima inmediatez, no momento que Sanidade comunica que quere cos contactos dunha persoa, esa información aos membros da comunidade educativa para que tomen as decisións sanitarias e educativas que teñan que tomar de acordo ao protocolo. Ten unha segunda finalidade, que é que os técnicos do Centro de Seguimento da Central de Seguimento e Control do Sergas se teñen que ter información de quen son as persoas do equipo COVID e os seus teléfonos de contacto, podan obterla da plataforma. Daí que un teléfono se marque como principal para que sexa o primeiro teléfono o que teñan que chamar. Por tanto, xa temos un primeiro elemento, que é o que permite aos técnicos do Centro de Seguimento de Control ter unha información de contacto das persoas responsables no centro e, por outra parte, a que permite que os avisos, cando Sanidade coñece que hai que solicitar contactos dunha persoa, lle cheguen ás persoas do centro responsables. Na opción 3.2 do menú temos unha outra funcionalidade que é a relativa á información sanitaria ou a información do centro, neste caso no centro médico, que é o centro de referencia ou de contacto dese centro educativo. Esta é unha acción de soconsulta, por tanto, onde cando o director ou os membros do equipo COVID entren nesa opción de menú, poderán ver cal é o centro médico, centro de saúde de referencia e cales son os datos de contacto das persoas que nese centro médico están un pouco ao tanto das actuacións que se teñen que facer se hai alguna incidencia sanitaria no centro educativo. Como ben decía, cando se produce unha incidencia e os técnicos do Centro de Seguimento de Control abren no sistema un expediente de petición de contactos, os membros do equipo COVID chegaralles un correo electrónico, o seu correo electrónico @edoxunta.es ou @edoxunta.gal, e unha mensaxe SMS a aqueles teléfonos móviles que se tiveran dado de alta como contactos, con este texto indicando que hai un novo expediente aberto na plataforma e, por tanto, os membros do equipo COVID, según a súa organización interna, deberán entrar na plataforma para ver os datos da persoa afectada por ese expediente. Como decía, para elo entrarán na plataforma na opción 3.4 de menú, que son expedientes. O que verán é primeiro un buscador que lles permitirá, se fose o caso de que houbera moitos expedientes abertos no centro, seleccionar e buscar por distintos criterios, e na parte inferior unha listaxe co expediente ou expedientes que teñan sido abertos, como dicía, principalmente creados polos técnicos de seguimento de control da parte sanitaria. Vemos unhos datos someros do expediente
se pinchamos tanto no ollo, que é a opción de ver o expediente, como na icona da dereita, que ten un lápiz, que é a opción de modificar o expediente, veremos datos de máis contacto, de máis detalle dese contacto. Pois, o identificador do expediente, os datos persoais da persoa, que son obxecto de solicitude dos contactos. Veremos que o expediente está no estado no que se crea, que é petición de contactos. É dicir, chéganos un expediente da parte sanitaria para que proporcionemos os contactos que se producen no centro dunha persoa determinada, que pode ser un alumno, pode ser un profesor ou pode ser outro persoal que está no centro. Isto xa se crea de xeito automático cando, dende o lado sanitario, un técnico do Centro de Seguimento e Control dá de alta este expediente. Ademais, un pouco para facilitar a labor, verán que na parte inferior aparecerán xa unha lista de contactos directos precargados con a información de cada un deles, que vai ser parte da información que se vai dar traslado á sanidade para que poda seguir facer a súa labor de seguimento desos contactos. Verán que estes contactos non están seleccionados, simplemente é unha suxestión. E como se realiza esa suxestión? Se estamos falando dun alumno, vanse suxerir todos os demais alumnos que están na aula, todos os demais alumnos que comparten turno de comedor ou que comparten bus escolar. Ese é un docente, vanse suxerir o resto de docentes que están no centro. Hai que esperar a que a autoridade sanitaria, ben sexa da xefatura territorial ou do centro de control, se poña en contacto co equipo COVID do centro para determinar conxuntamente cales desos contactos finalmente serán os contactos directos que se teñen que remitir á sanidade. Despois, a autoridade sanitaria, neste caso, Alfonso, contará un pouco máis en detalle con que criterios se van establecer esas decisións de que contactos sí se teñen que remitir e que contactos non. Unha vez producidas esas decisións, simplemente se marcarán aqueles contactos que sí hai que enviar á sanidade e se pulsará o botón enviar. Se neste proceso de seleccionar en algún momento, por un erro ou porque o técnico de seguimento e control require máis información de máis xente, hai que engadir novas persoas, pois no segundo momento engadiránse seleccionando aquelas que inicialmente non foran seleccionadas e volveránse enviar á sanidade. Cada envío ten que levar marcado todas as persoas que se marcan como contactos dunha dada, aínda que antes xa se tiveran enviado menos contactos. Por tanto, cada envío de contactos é total de todos os contactos dunha persoa determinada. Evidentemente, a maior parte dos expedientes van ser iniciados polos técnicos de seguimento e control de sanidade, pero poden darse circunstancias onde estes técnicos non podan iniciar un expediente de solicitude de contactos. Por exemplo, porque intentan localizar unha persoa na ferramenta e non a atopan. Nese caso, o que farán é entrar na aplicación, ver cales son os datos de contacto do equipo COVID, con esos datos de contacto poñerse en contacto co ese equipo, telefónicamente ou por os datos de contacto que se tiveran postos, e indicarlle que están facendo unha petición de contactos para unha persona que non atoparon no sistema. Nese caso, é o caso no que o equipo COVID pode e debe iniciar o expediente na plataforma. Nese caso, irá a opción 3.4 de menú, que é a mesma que vimos para iniciar expediente, pulsará o botón de crear un expediente e aparecerá a mesma pantalla que vimos anteriormente, pero baleira. Vemos que hai un campo ID de orixen, este é un dato que lle ten que proporcionar o rastrexador do Centro de Seguimento e Control que faga a chamada, é un dato que hai que mecanizar neste campo, terá que seleccionar ou buscar ou engadir os datos da persoa sobre a que se fai esa petición de contactos, terá que inicialmente poñer o estado en petición de contactos e xa lle van a aparecer automáticamente os contactos. Aquí o único elemento relevante é como atopo a persoa ou como a selección. Vamos ter tres opcións. Pulsando neste botón para seleccionar a persoa, vamos a toparnos con un buscador de todas as persoas que están dadas de alta no centro, tanto alumnado como profesorado, que podemos buscar por distintos criterios. Se esta é unha das persoas sobre a que o técnico da central nos está pedindo que remitamos contactos, simplemente haberá que pulsar en seleccionar, e xa estará seleccionado.
Facer notar aquí que esta información provén dos sistemas corporativos. Por exemplo, o alumnado de centros públicos e centros concertados provén do sistema XADE. O alumnado que comparte transporte escolar, no caso dos centros públicos, da aplicación de transporte escolar. O alumnado que comparte comedor, da aplicación de comedores escolares. O persoal de centros públicos, evidentemente, do sistema de persoal. E o persoal de centros concertados, do sistema centros privados. Polo tanto, se a información non está introducida correctamente neses sistemas, Educovid non a amosará. A información que amosa Educovid é a que está dada de alta neses sistemas no día previo. Por tanto, se non está dado de alta, hai que recurrir ao segundo paso que direi agora, que é como se engade un novo contacto en Educovid. Pero se está dado de alta correctamente no día previo nesas ferramentas, xa aparecerá aquí de xeito automático. Como dicía, a primeira posibilidade é que sexa unha persoa que atopamos no sistema e, por tanto, simplemente teñamos que seleccionarlo. Se non é o caso, se non está no sistema, temos un segundo paso, que é pulsar no botón Novo Contacto, completar os datos dese novo contacto, sexa un alumno, sexa un profesor ou sexa outra persoa que temos interés de introducir no sistema para seleccionalo, e despois de ter todos os datos, darlle a crear. Se ese é o caso, xa teremos creado unha nova persoa e xa o poderemos seleccionar para introducir no sistema. Hai unha terceira funcionalidade que é cando hai que cargar un conxunto múltiple de persoas, pero este non é o caso. Aquí estarán nos pedindo os contactos dunha persoa determinada, temos que seleccionar esa persoa determinada, ben seleccionándoa ou ben introducíndoa como un novo contacto. Facendo eso, xa teremos cumplido esta parte, xa nos atoparemos, en caso de que os haya, cos contactos desa persoa e xa poderemos crear o expediente igual que se o fixera un técnico de seguimento e control. Por tanto, o único elemento dificultoso ou máis complexo a hora de crear un expediente é atopar ou dar de alta unha persoa no sistema. E a última opción de menú que podemos empregar é de utilidade para aqueles centros que non teñan a información do alumnado, profesorado ou outras persoas nos sistemas corporativos, que é unha carga masiva. Na axuda que se colgará na aplicación, estableceráse un formato de arquivo para que se podan cargar de forma masiva no sistema os datos persoais dun conxunto amplo de persoas. Por exemplo, de persoal non docente ou de outro persoal que desempeñe funcións no centro e non sexa alumnado e profesorado. Ese sistema permitirá de un só paso, de forma áxil e sinxela, cargar no sistema os datos dun bo conxunto de persoas. Eso son, en principio, as funcionalidades que a día de hoxe dispón a aplicación. A aplicación é un sistema vivo que, como ben decíamos, estamos desenrolando, desenvolvendo en colaboración con Sanidade e que irá incorporando algunhas novas funcionalidades. Por exemplo, nunha que se está traballando que sobre os contactos que se remitan a Sanidade retorne ao equipo COVID para que teña información cales deles a autoridade sanitaria decidiu manter nos seus domicilios e cales non. Información que será de utilidade para a aplicación dos protocolos tanto sanitarios como educativos que o equipo COVID teña que desenvolver no centro. E sen máis, xa dou retorno a palabra a Fátima para que continúe a presentación. Moitísimas grazas. Como vemos, a aplicación efectivamente é moi sinxela e moi similar a todas as outras aplicacións que vimos utilizando. Agora imos ceder a palabra ao representante da Autoridade Sanitaria que vai a responder a aquelas cuestións que, de feito, xa están chegando a través do sistema de preguntas e respostas que teñen pois un componente máis decalado e que posiblemente sexan as que máis nos preocupan. Desa listaxe previa que nos ofrece Educovid e que xa está precargada, a quen teño que seleccionar, como, de que maneira, que son, pois, entendemos que as cuestións para moitos de nos máis relevantes como directoras e directores de centros e como membros de equipo COVID. Así que moitas gracias, Alfonso, e cando queiras. Moitas gracias, Fátima. Antes de nada, quería agradecer ao Conselleiro de Cultura, Educación e Universidades a invitación a compartir esta xornada, porque creo importante que colaboremos xuntos e, bueno, para dar máis seguridade e
neste tempo de pandemia. Non? Antes de nada, me gustaría indicar que o que vou a presentar hoxe non é unha foto fixa, sino que pode cambiar en función da situación epidemiolóxica de Galicia. Non? O que temos agora é un protocolo de funcionamento que está moi basado na situación actual. Posteriormente, nos meses seguintes, en función da situación cambia, pois tamén adaptaremos os protocolos que temos para educación para adecuarnos a necesidades de illamento e de transmisión do virus. Non? E, en segundo lugar, gustaríame destacar unha cousa, creo que unha obviedade, pero a garantía cero non existe, é unha cousa que xa está referida e comentada e máis que falada, pero sempre é importante sabelo, pero o que sí podemos ofrecer desde as administracións públicas é a seguridade de que a comunidade educativa dispón dun sistema que vai a limitar a transmisión do virus o máximo posible. No tanto as medidas de contención do virus con as máscaras, a utilización das máscaras a partir dos 6 anos de forma obligatoria e dos 3 a 6 de forma voluntaria, a ventilación, a distancia de seguridade ou, bueno, todas aquelas medidas que sí que pusimos encima da mesa e que sei que desde os centros educativos están aplicando e quero agradecer o celo e o esforzo que está facendo por ese asunto, nesa línea, pues dar a seguridade de que isto sí que va a permitir pues limitar a transmisión do virus. Ahora, non sei se consigo... perdón, aquí. Cal é o objetivo da charla de hoxe? Bueno, o objetivo da charla de hoxe é o de formar sobre cal é a adecuada detección da rede de contactos e cal é o manexo do alumnado persoal docente e non docente que teña sospeito ou confirmación polo SARS-CoV-2. Probablemente esta sea unha das cuestións que máis preocupan a comunidade educativa e a idea da charla de hoxe poder aclarar cuestións que están na cabeza de todos e poder aclarar dúbidas existentes. E antes de nada, gustaríame reforzar a información sobre a necesidade da autoevaluación clínica da COVID-19. É fundamental, e así o temos referido por parte da Consellería de Sanidade, que todas as persoas que acudan ao centro educativo todos os días pola mañán se fagan unha autoavaliación. Non é necesario, en principio, como norma xeral, independentemente do que decida cada centro educativo, entregar este informe ou esta enquisa en ningún lado, pero sí que temos que ser responsables con nos mesmos e coa sociedade en analizarnos e ver esas cuestións que son os síntomas máis importantes da COVID, non? É se hai febre maior de 37,5 grados. Neste caso, o aconsellable que nas casas as familias poidan medir todos os días pola mañán a febre dos seus fillos. E as persoas que tamén van a traballar tamén que fagan o mesmo, independentemente de que se establezan medidas adicionais dentro dos centros educativos de medición da temperatura, non? Se hai síntomas respiratorios como tos seca, dificultade respiratoria, aparición brusca da incapacidade para respirar, ou sea, para oler ou para saborear sabores, e outros síntomas adicionais, non? Que poden ser, isto sí que deben ser avaliados polos clínicos, como son a fatiga severa, o cansancio, a dor muscular, o que falaba antes, a falta de olfacto, a falta de gusto ou a diarrea. Se aparecera algún destes síntomas antes de ir ao centro educativo, o responsable é que a persoa que ten estes síntomas permaneza na casa, que avise ao centro educativo e que espere as indicacións do persoal sanitario. Tamén é importante lembrar que se algunha persona conviviu nas últimas 2 semanas con unha persoa COVID positivo confirmada ou está convivindo con algunha persoa que está esperando un resultado da COVID-19, tamén esperen no domicilio. Aí é importante non arriscar e estar polo seguro. Vou dividir, tamén me interesa facer un fincapé en cales son os circuitos de actuación en caso de que teñamos unha persona sospechosa ou que estea no domicilio ou que estea no centro educativo. No primeiro lugar, no caso dunha persoa que estea no domicilio, como falaba anteriormente, todas as persoas deben facer a enquisa de autoevaluación da COVID para evaluar diariamente a súa situación de saúde.
Si a persoa non ten sintomatoloxía compatible coa COVID, entón acudir ao centro educativo, pero no caso de que teña unha sintomatoloxía compatible, pois entón non deberá acudir, vale? E contactará co centro educativo. Aquí pon equipo COVID, pero con tal de contactar con o centro educativo e avisar que ese día non se vai a acudir ao centro é suficiente, non? Se non sobrecargaríamos tamén os equipos COVID de chamadas que non teñen pois moita importancia teñen, pero bueno, que non que hai máis cousas, bueno, que facer, non? En segundo lugar, é obrigado o illamento no domicilio e contactar co médico de referencia da persoa, non? Tanto pode ser nun centro do médico de atención primaria ou pode ser un médico particular no caso de mutuas como a Deslas ou Muface, que isto é unha pregunta que aparece con frecuencia, non? As persoas que teñan médicos que non sexan de atención de aseguramento do Sergas que contacten con sus médicos persoais e con sus pediatras, non? Si a sintomatoloxía fora, bueno, pues unha sintomatoloxía grave con dificultades severas de respiración ou de fatiga severa, entón contactaría con servicio de urxencias ou co 061. E esperaría as actuacións clínicas que se decidan por parte do profesional sanitario que avalíe e as indicacións que el lle dera, non? Nese sentido, esperar as indicacións que indiquen no domicilio hasta ter a alta definitiva, hasta que se acepte que se pode ir ao centro escolar. En resume, neste apartado non acudir ao centro escolar se hai síntomas, informar ao centro educativo, contactar co pediatra ou co médico, vale? E nese caso será valorado clínicamente e seguirán as indicacións, que poden ser tres cuestións distintas, ou volver ás aulas, ou unha vigilancia espera de resultados do test COVID ou un repouso por outra situación de causa médica ou un caso confirmado. Neste caso debe estar illado 10 días no domicilio, como comentaremos máis adiante. E sí, unha cousa importante que foi un acordo entre as Consellerías de Sanidade e de Cultura, Educación e Universidades e da que non existirá necesidade de justificante médico para as ausencias derivadas da COVID. Vale, para estes síntomas, ata a definición, pois, para estes síntomas non é necesario o justificante médico. Bastará con a autorización dos pais. Que facemos no caso de aparición dun caso sospeitoso no centro educativo? Bueno, pois neste caso a sintomatoloxía é similar, o sea, a metodoloxía, perdón, é similar. É necesario avaliar a sintomatoloxía, bueno, pois compatible coa COVID, no anexo 1 famoso que eu entendo que toda a comunidade educativa ten. No caso de que existe un caso sospeitoso por infección activa por SARS-CoV-2, pois o fundamental é illalo, coller a esa persoa e illala na sala COVID que debe estar con unha adecuada ventilación, que debe dispoñer de xel hidroalcohólico e debe dispoñer de unha papeleira con tapa, vale? E, ademais, é importante que quen acompañe, tanto a persoa que teña síntomas como o acompañante, leven unha mascarilla cirúrxica. Incrementouse a posibilidade na última reunión do Consello Interterritorial de que aquelas persoas que teñan que acompañar, aqueles cuidadores ou persoas que teñan que acompañar a pacientes, a alumnos que por prescripción médica non sexan necesario que estean dispensados, que teñan mascarilla cirúrxica ou mascarilla higiénica, entón estes cuidadores sí que poden levar unha máscara FFP2, unha N95, concretamente, con unha pantalla. Vale, nese sentido, é o único caso como excepción que se permite utilizar unha máscara distinta. Unha vez o caso sospeitoso apareza e este en illamento, pois entonces o equipo do centro COVID deberá chamar a persoa de referencia do alumno. Pode ser a familia ou un titor ou alguén que este ao cargo, non? Eso é fundamental. Primeiro illar e despois chamada telefónica. Neste caso, a familia ou pacientes contactarán co médico de atención primaria para solicitar consulta telefónica, vale? Co seu pediatra ou seu médico. Non é necesario neste punto contactar con centro sanitario de referencia, centro de referencia.
Vale, fundamentalmente, e creo que queda moi claro, porque tamén é unha cuestión que está tendo dúbidas, no caso de que aparezca un caso positivo, un caso sospeitoso, a chamada telefónica que terán que facer ao centro sanitario é a familia, vale, para pedir vez para consulta telefónica co pediatra. Posteriormente, unha actuación clínica, haberá unha actuación clínica, a valoración da realización de pruebas diagnósticas polo persoal sanitario, se así se determina. Gústame facer un resumen do que explicamos. Bueno, pois eso, non? No caso dun caso sospeitoso, traslado á sala de illamento específica para COVID, ben ventilada, con xel hidroalcohólico e con papeleira con tapa. Ambos, acompañante e alumno, deberán utilizar unha máscara cirúrxica e, excepcionalmente, unha máscara N95 si ten excepción de levar máscara por orden médica o alumno. Avisar a familia o máis axiña posible. Será a familia quen chamará de forma telefónica co pediatra ou médico de cabeceira e non se comunicarán as sospeitas aos centros de saúde de referencia, vale? Só os casos confirmados. E, por último, a persoa con síntomas quedará no domicilio hasta descartar a infección. Que facemos despois co seguimento dun caso confirmado e dos seus contactos? E neste caso, no caso de unha infección confirmada, xenerarase, como se dixo Carlos Vázquez, unha listaxe automatizada de casos confirmados que chegará á central de seguimento. Esta central de seguimento de contactos chamará directamente aos pais ou a persoa de referencia ou ao propio paciente se ten máis de 16 anos, xa que a autonomía da persoa, pois, normalmente se chama aos propios alumnos. Posteriormente, a CSC solicitará a estas tres persoas, os pais, os titores, ou a persoa de referencia, cal é o centro de ensinanza no que acude o neno ou o profesional, que tamén pode ser este o caso. E iniciará a alerta a aplicación EduCovid. Esta parte xa se une coa parte que falaba Carlos de distribución, de creación da rede de contactos de cada un dos nenos, e xuntos o equipo COVID do centro educativo e a supervisión da autoridade sanitaria, probablemente a xefatura territorial, contactará e identificará o listado de contactos. Vale? Unha vez cargados o listado de contactos, da rede de contactos de cada un dos alumnos, de que se solicite, haberá aplicación EduCovid, comunicará coa aplicación Vixía do sistema de saúde, do sistema público de saúde, e a partir de aí se definirán a selección de contactos estreitos, se comunicará aos contactos, se emitirá automáticamente a solicitude dunha PCR, unha vez que todos os contactos estreitos na comunidade autónoma van a tener que realizar unha PCR nos primeiros días da identificación. Se realizará enquisa epidemiolóxica, o seguimento telefónico e a inclusión na plataforma Telea, que eso xa é para o seguimento das persoas. E así se seguirán os contactos hasta finalizar a cuarentena. Este é un resumen do que falei. Como vos dixen, a confirmación dun caso COVID positivo, poñerse en contacto coa persoa ou tutor para informar o resultado positivo das pruebas, será o CSC quen se poñerá en contacto cos titores para informar das probas, do seguimento clínico e nas medidas de higiene e illamento. Recibirá o centro de saúde un contacto, unha chamada e unha alerta, o centro educativo, unha alerta por parte da central de seguimento de contactos de que hai un caso, unha persoa no que teñen que indicar todos a rede de contactos necesarios, e unha vez definida a listaxe, enviará a aplicación EduCovid. Pero que entendemos por contacto estreito? Este é un punto fundamental. Que entendemos por contacto estreito no primeiro ciclo de educación infantil, unha vez que non hai obrigatoriedade de levar máscara, entendemos de entre 3 ou 6 anos, entendemos por contacto estreito a todas as persoas pertencentes ao grupo de convivencia estable. Vale? Un caso positivo nun grupo de convivencia estable no ciclo de educación infantil, será será todo o grupo. E para os niveis do segundo ciclo de educación infantil e restantes por encima dos 6,
identificarase como contacto estreito a calquera persoa que compartise un espazo co paciente confirmado a unha distancia menor de 2 metros durante máis de 15 minutos, salvo, e isto é moi importante, que se poida asegurar que se realizou un uso adecuado da máscara. A exixencia dun contacto estreito necesita de 3 variáveis. A primeira é a distancia menor de 2 metros, a segunda, máis de 15 minutos, e a terceira, que non teñan medidas de máscara protectora, non? Sexa higiénica ou cirúrxica. Esta evaluación do uso adecuado da máscara di o Ministerio que será realizada polo profesor titor da aula e o responsable COVID do centro educativo. Eu entendo que en colaboración coa Xefatura Territorial ou o CSC, que serán quenes conxuntamente indicarán cales son os casos estreitos. Pero, ademais, non só son estos, sino que se inclúen aquí os convivintes de casos confirmados e outros contactos estreitos que teñan fora do centro e calquera profesional do centro educativo, profesor ou traballador que compartese un espacio, da mesma forma, menos de 2 metros durante máis de 15 minutos. O período a considerar é de antes de 2 días do inicio dos síntomas. Vale? Do inicio dos síntomas, non do diagnóstico. E isto é importante destacalo. E quen identifica os contactos estreitos? Bueno, o centro educativo o que vai identificar é a rede de contactos. Identificará e seleccionará a rede de contactos. É preferible que se hai, bueno, ahora direi como vamos a indicar, pero se hai dúbidas se introducir ou non, é preferible introducir a un contacto, porque despois coa autoridade sanitaria tamén se determinará cales son os contactos estreitos e cales poden ser recitados ou non. E quen identifica a rede de contactos é a autoridade sanitaria, vale? Tanto sexa o Centro de Seguimento de Contactos ou a Xefatura Territorial. Sí que me gustaría indicar aquí que non só é necesario identificar os contactos nas aulas, sino que tamén nos outros centros, no comedor, nos medios de transporte colectivos, nas actividades extraescolares, nos recreos, vale? Toda esa lista de contactos que ten o neno e que ninguén coñece mellor que o profesorado debería estar indicada dentro da rede de contactos. E por que decimos que ten que ser os contactos estreitos ten que identificalos a autoridade sanitaria? Bueno, a identificación de contactos estreitos non é só unha lista de persoas que estén en contacto un con outra, sino que aí influen outras variables clínicas, como historial previo, se a persoa que estuvo en contacto xa tivo unha PCR positiva nos últimos 6 meses, quer dizer, hai variables que é mellor que, o uso correcto da máscara, como se indica aí, hai variables que é mellor, que é necesario que unha persoal sanitario o identifique, non? E, por outro lado, hai unha indicación tamén legislativa, non? Só a autoridade sanitaria pode decretar a cuarentena de calquer persoa, non? Non é posible que desde un ámbito educativo se decrete unha cuarentena. Entonces, por iso é importante diferenciar que o que realizará o profesorado, o centro educativo, será a identificación da rede de contactos e o que realizará a autoridade sanitaria serán a identificación de contactos estreitos. E como identificamos esa rede de contactos no centro educativo? A rede de contactos confórmase por aquelas persoas que se sitúan próximas a persoa COVID positiva, non? E a distancia que se establece é a distancia de 2 metros. Esta, por exemplo, é unha imaxe dun vehículo de transporte escolar onde podemos ver que no caso de que apareza un caso nun autobús colectivo, pois non hai que cuarentenar todo o autobús, sino aquelas persoas que están 2 metros alrededor do caso índice, non? Neste caso, podemos ver aquí como se trata dunha cadeira que está na ventana e, bueno, pois esta sería a rede de contactos e neste caso de aquí veríamos a rede de contactos dunha persona que se sente no pasillo. Isto é importante porque non debemos cuarentenar, porque por esta vía poderíamos cuarentenar un comedor enteiro, un medio de transporte enteiro, unha aula enteira, e coas medidas que establecemos na comunidade galega, que son das medidas de protección máis importantes que hai no Estado español, ou incluso a nivel europeo tamén son medidas como moi pensadas e moi
moi definidas, non? A máscara a partir dos 3 anos de forma obligatoria é un exemplo desta situación. Entendemos desde o punto de vista sanitario que podemos limitar millor a rede de contactos de cada un dos casos positivos, non? E na aula ou no comedor sería o mesmo. Este é un exemplo, unha figura, un gráfico dunha aula de 25 persoas sentadas en cuadro de 5x5. Sería igual, habría que identificar dónde está o contacto, o sea, a persona positiva, perdón, e a partir de establecer un radio de 2 metros, e neste caso, por exemplo, serían 8 persoas, vale? Pero habría que establecer, bueno, para cada un dos espazos, habría que definir cantas persoas se inclúen, porque o que definimos é un radio ao redor da persoa. Neste caso son 8, pero en outro caso podrían ser máis ou menos, non? Neste caso, por exemplo, no que a persoa está nunha das esquinas, a rede de contactos é máis pequena. Vale? Por lo tanto, é importante definir despois coa xefatura territorial cales son os casos e que o profesor entenda que a rede de contactos non é toda a clase, sino que son aquelas persoas que están máis próximos. Isto ocurre igual no comedor, nas actividades extraescolares, incluso tamén a rede de contactos dos recreos. E, por último, gustaríame facer unha pequena indicación de canto tempo dura o illamento ou a cuarentena. A persoa COVID positiva confirmada deberá estar en casa illada no mínimo 10 días. Vale? Sempre que pasara os últimos 3 días asintomáticos. Son 2 variables. Primeiro ten que estar mínimo de 10 días e sempre que os 3 últimos estivese asintomático. No caso dun contrato estreito, falamos de cuarentena, non de illamento, e estas persoas, a todos os contactos estreitos, automáticamente, como se dixe no inicio, faremos unha PCR o diagnóstico para ver se realmente esa persoa é un contacto estreito ou trata-se de un caso e temos que alargar a investigación dos casos na aula ou noutro sitio. E para a población xeral sempre serán 14 días de cuarentena. Digo sempre até a data, claro, porque isto tamén pode estarse falando de menos, pero na data de hoxe son 14 días de cuarentena, independentemente do resultado da PCR. A PCR non é válida para disminuir o tempo de cuarentena na población xeral, pero sino personal esencial, no que está incluído personal sanitario, sociosanitario, forza de seguridade, bombeiros, e aquí o persoal dos centros educativos, a PCR repetirase os 10 días e se é negativa, pois podría ir ao centro educativo, ou tería alta de incapacidade temporal. E isto é todo o que quería falar. Agradecer de novo a Consellería de Educación, Cultura e Universidades a invitación e disposto a responder as preguntas que sean necesarias. Moitas gracias. Moitas grazas, Alfonso. Bueno, pois vamos a dar paso á quenda de preguntas. Recibimos moitas preguntas e moi interesantes, incidindo algunhas sobre cuestións que xa se mencionaron, aínda que supoño que un pouco de pasada, e vamos a fondar sobre elas. Antes de empezar a lanzar preguntas, o que si me gustaría é repasar ou reincidir nesa cuestión de que unha vez que se cargue, que a autoridade sanitaria carga o caso confirmado e o equipo COVID recibe as alertas correspondentes, é importante, polo que comentaba Alfonso en este momento, que empece xa o equipo a recabar esa información que lle vai a ser necesaria cando a autoridade sanitaria lle chame, é dicir, onde se senta o alumno ou alumna, que alumnos e alumnas se sentan ao redor, tanto na aula como no autobús, como no comedor escolar, porque esa información tena que ter a man e disponible cando reciba a chamada dos rastrexadores, que serán os que conxuntamente co equipo COVID trazarán esa rede de contactos, para que logo os rastrexadores, non o equipo COVID, decida quenes son realmente contactos estreitos. Esa é unha labor de rastrexadores, non é unha labor do centro educativo que simplemente fai traslado de información. Pero o obxectivo desa chamada previa, desa chamada mediante ese aviso, quero dicir un correo electrónico, un SMS, é que o centro, cando chame o servizo de rastrexo, cando chame a autoridade sanitaria, dispoña de toda a información que precisa para dar unha resposta xeitada. Teño por aquí algunhas das preguntas que foron chegando. Moitas son semellantes, pero con redaccións diferentes, entonces vou a tratar de compactalas un pouco para dar o maior número de respostas posibles.
O primeiro é que casos entón hai que meter en Educovid por parte do centro educativo? Os sospeitosos, os confirmados? Non sei... Como ben explicaba anteriormente, a maior parte dos casos que será un expediente en Educovid van ser abertos por os técnicos do Centro de Seguimento e Control. Só no caso do que os técnicos non podan abrir ese expediente porque non atopan a persoa sobre a que se solicitan contactos, o equipo COVID será, só neses casos, terá que abrir un expediente de solicitude de contactos. Por tanto, cando o equipo COVID lle chamen, pois, como decía Alfonso, ou ven un técnico do Centro de Seguimento ou alguén da Xefatura de Sanidade indicando que requiren os contactos dunha persoa e esa persoa non se atopa na información de Educovid, é o único caso onde o equipo COVID ten que registrar un novo expediente do tipo petición de contactos. Exactamente. Non sei se alguén quere engadir algo máis. Vamos coa seguinte pregunta, entón. Temos moitas persoas que preguntan entón que ocorre ou que aclaremos mellor que ocorre naqueles centros que non teñen Xade e que, polo tanto, a aplicación Educovid non pode beber directamente de Xade. Eu entendo, Carlos, tal vez. Como ben indicamos, os centros públicos ou concertados que teñen ensinanzas de réximen xeral deben ou poden ter a información do alumnado introducida en Xade, que é da fonte que se obtén. No caso do profesorado de centros públicos, evidentemente, esa información xa está no sistema de persoal. No caso de aqueles centros de réximen especial, pois estilo escolas de idiomas ou centros de arte ou de música, que non teñen a información do alumnado, da matrícula do alumnado, no sistema de xestión das ensinanzas que é Xade, pero si o teñen en outros sistemas corporativos co que se xestionan a matrícula de ese alumnado. Nesos sistemas habilitarase unha opción de exportar a matrícula nun formato de arquivo que é o mesmo no que se importa a información en Educovid. Como ben expliquei anteriormente, Educovid ten unha funcionalidade para, mediante un arquivo con un formato determinado, importar unha lista de persoas. Pois nas aplicacións nas que se xestiona a matrícula nesos centros como escolas de idiomas, habilitarse unha opción para que esa información a podan exportar, por tanto serán dos pasos: exportar o arquivo na aplicación de xestión de matrícula desas ensinanzas e importar os contactos en Educovid de forma sinxela. Nos próximos días habilitarase esa opción nesas aplicacións de xestión de matrícula desos centros de réximen especial. Grazas. Hai unha pregunta acerca de quen ten que facer esa carga en Educovid, se son só o equipo COVID ou tamén os suplentes. En principio é o equipo COVID, o que pasa é que se permite a carga de persoal suplente na aplicación Educovid, porque podería ocurrir que por distintas cuestións sanitarias, por COVID-19 ou por outras patoloxías, por cuestións as que sexan, non este disponible ninguén do equipo COVID en un determinado momento e entón pasarían a actuar os suplentes que teñen plenos permisos, pero un sistema de seguridade, en principio, que realiza todas as funcións orgánicamente o equipo COVID. Pero existe esa posibilidade de respaldo e de colchón, bueno, pues porque en un momento determinado pode ser necesario pola organización dun centro. Esa xa fixe que eu ia respostei porque correspondía. Pasamos á seguinte, que sería: se un centro educativo ten na súa área de influencia alumnado de 2 concellos, debería ter rexistrados os 2 centros de saúde? Eu entendo que esta é unha pregunta para Alfonso. Si un centro educativo ten área de 2 concellos. Claro, ten un centro educativo, ten alumnado que bebe de 2 concellos que teñen 2 centros de saúde cada concello o seu centro. Por centro educativo, o que determinamos é un centro de saúde. Eu entendo que si hai varios centros educativos que están en 2 concellos distintos, pois nada, eso falaremos coa Consellería de Cultura, Educación e Universidades para que poidamos dar unha referencia a cada un. Pero, en principio, a idea de que cada centro educativo teña un centro de saúde. Vale. O que vamos a favorecer a partir de agora é a comunicación entre o centro educativo e o centro de saúde. Por lo tanto, vamos a facilitar direccións de correo e teléfonos que fagan máis fácil
a comunicación das dúbidas e o intercambio de incidencias que poden ocurrir entre centro educativo e o seu centro de referencia de saúde. Vale? Será a próxima semana, entendo. Perfecto. Graciñas. Unha pregunta insiste se tamén se cargan os contactos do grupo de comedor e do grupo de bus no transporte. Eu entendo que se refire a se están precargados, porque na explicación de Alfonso de Sanidade quedou claro que despois sí que hai que dar traslado aos rastrexadores destes contactos. Na parte técnica que me refería cando se fai unha solicitude sobre unha persoa e se suxiren unha serie de contactos, indicaba que no caso dun alumno que está nunha aula se suxiren como contactos, despois, como ben dicía Alfonso, se perfilarán cales se seleccionan e cales non, pero se suxiren todos os alumnos da mesma aula. No caso de que vai a comedor escolar e este registrado no sistema de comedores escolares, se suxiren todo o alumnado que está no comedor no mesmo turno, e no caso de que vai en transporte escolar e este registrado no sistema de transporte escolar, se suxiren todos os que comparten o mesmo autobús, a mesma ruta ou o mesmo servicio. Por tanto, esa información se está cargada nos sistemas corporativos si se suxire. Despois, posteriormente, se perfilará cales desas persoas son as que se teñen que seleccionar e remitir a sanidade. Gracias. Sí, eu quería aportar unha cousa, ademais, non? Que ademais están, bueno, as relacións entre os propios nenos e nenas cos seus compañeiros, non? E iso realmente, non sei se, entendo que non será posible cargalo, entón, aí sí que haberá necesidade por parte do profesorado de indicar cuáles son, pois, concretamente este neno, pois, ou nena ten relación con esta outra persoa, non? Entón, bueno, acrescentar un pouco o que decías ti, que é un traballo máis minucioso, non? Que iso é o que se conversará entre a Xefatura Territorial e o centro educativo. Un pouco abondando no que di Alfonso, ante un expediente de solicitude de contactos dunha persoa xa determinada, unha lista de contactos suxeridos, que tamén ven determinada sobre os que se pode seleccionar ou non seleccionar. Hai en cada un dos contactos, por tanto, cada unha das persoas desa rede, 2 campos valeiros que son de texto para escribir, que é información que lle chega a sanidade. Un que é observacións, permite introducir calquera observación que nesa conversa entre sanidade e educación se considera oportuno, pois comparte o que sexa con outros colectivos ou acudiu a tal sitio, o que se considere relevante, e hai outro campo que é localización, ubicación, donde se pode indicar pois, que hai espacios particulares nos que estudaron. Pois, independentemente da aula, estes alumnos, ademais, compartiron a biblioteca con outros, ou compartiron pois, unha visita a donde sexa. Por tanto, hai 2 campos de texto libre, donde o equipo COVID, na conversa que teña cos rastrexadores, cos técnicos de sanidade, pode sentirse libre de transmitirlles, porque esa información chegará á sanidade, toda a información que considere oportuno ou que considere pertinente de cada un das persoas que se haxa contacto. Moitas gracias. Se vos parece, por non irnos moito de tempo e porque a vida dos centros é complicada, dou traslado as 3 últimas preguntas e o resto serán respostadas, tal e como decía. Recordo que este webinar está sendo grabado e que será posto a disposición de todos os equipos COVID de Galicia a través do portal de dirección e da notificación pertinente por correo electrónico, que todas as dúbidas van a ser recollidas e respostadas agrupadas, evidentemente, porque moitas se repiten con redaccións diferentes e estarán disponibles na axuda de EduCovid e veremos se é necesario liberar algún documento de preguntas frecuentes tamén se fará. En ese documento de preguntas frecuentes tamén incluiremos un resumo da charla da parte de sanidade, sobre todo, ademais da axuda técnica e da parte de explicación técnica que comentou Antega, da parte de sanidade, que é unha pregunta que nos está chegando moito. Esos gráficos, teremos acceso a eles? Sí, teremos acceso a eles, estarán disponibles luns ou martes, esperemos que xa para todo o mundo.
E, ademais, mencionou no seu momento Alfonso unhas lixeiras puntualizacións no protocolo que próximamente tamén estarán en canto se maquete e se asegure que as mencións que se ven afectadas están modificadas en todo o protocolo para que non haxa incoherencias, tamén estará disponible para todo o mundo. Son cuestións menores, pero que chegarán de xeito prácticamente inmediato. Outra das preguntas que temos é, as 3 preguntas finais, segundo a explicación dada, se as máscaras do alumnado sentado ao redor do positivo están ben postas, entendemos que non son contactos estreitos? Sí, eso é máis unha definición e unha decisión da xefatura territorial. En principio, polo que nos di o Ministerio, a condición necesaria para entender que é un contacto estreito é que carezan de máscara, de protección. Pero, bueno, isto tamén é moi variable porque sabemos que, bueno, todo o tempo coa máscara as persoas tampouco están, bueno, é unha decisión máis que hai que analizar caso por caso, pero, bueno, como norma xeral, a exixencia para ser un contacto estreito é que teña unha máscara, que non teña máscara, perdón. Sí, así. Perfecto, entonces podemos resumir que en principio tomen nota deses contactos de alumnado que se senta preto da persoa e que conxuntamente coa persoa que lles chamará da autoridade sanitaria se tomará por parte da autoridade sanitaria a decisión de si son ou non contacto estreito. Exacto, esa puntuación está moi ben. Eu creo que hai que incidir en que é importante a cuestión da distancia, do radio, non? Vale. Todas aquelas persoas que estén a 2 metros, a menos de 1 metro, teñen que estar dentro da listaxe, independentemente da máscara ou non. De acordo, moitísimas grazas. Outra das preguntas é como se procede co alumnado maior de idade que hai en algúns centros. Bueno, EOIs ou FP, etc. Bacharelato. O procedimento é o mesmo, o que pasa que o que falábamos antes, incluso o profesorado ou o personal que traballe no centro educativo é exactamente, bueno, o procedimento é igual, pero a alerta non se avisa, o sea, o aviso non se fai aos pais ou titores ou nais, sino que se fai a propia persona. Vale, por procedimento é exactamente igual, non hai variación. E a última pregunta, que ademais é moi relevante e que respostarei, salvo que teñades algo máis que engadir eu mesma, é cando damos traslado ás familias. Hai neste documento que se mencionou en diversas ocasións do Ministerio de Sanidade do 10 de setembro, hai xa un anexo 2 que é unha carta de comunicación á comunidade educativa e ás familias que contén a información que se pode trasladar e, polo tanto, a que non contén esa carta modelo é unha información que non se pode dar por unha cuestión simple de protección de datos. Esa carta estáse evidentemente traducindo galego e adaptando a nosa realidade porque as direccións de teléfonos de contacto deben ser os da nosa comunidade educativa e ao longo da semana que ven, previsiblemente o luns pola mañán, vaise dar traslado dun modelo para que as direccións dos centros, logo dese traslado equipo COVID, de equipo COVID da sanidade, perdón, poidan facer a comunicación que teñen que facer as familias. A carta é moi sinxela e o único que di é que no centro se detectaron N casos COVID e que se o seu fillo ou filla ou vostede un contacto estreito contactará con vostede o servicio de seguimento e non se preocupe, se lle chaman é que é e se non é que non foi considerado e tome estas medidas de seguridade e de seguimento de posible sintomatoloxía e xa está. Como a carta xa ven pautada polo Ministerio de Sanidade, o que imos a facer é simplemente adaptala e dala como modelo para que as direccións dos centros podan trasladar unha información veraz, suficiente e non excesiva para non incurrir en ningún tipo de problema de protección de datos. Xa estamos 5 minutos por encima da hora prevista de peche. Eu creo que é o momento de pechar. Voulle ceder a palabra ao secretario xeral técnico que procederá ao peche deste webinar. Pues, simplemente, como decía Fátima, estamos sobre a hora prevista. Agradecer a vosa presencia, as máis de 1000 persoas que estivestes atendendo este webinar. Eu creo que cumplimos coa función que tiña informativa. Continuaremos
traballando en mellorar esta información e contamos coa vosa colaboración. Agradecer a todos os equipos de centros, os equipos COVID, o voso traballo, o voso compromiso e, por suposto, pois, as persoas que nos acompañan hoxe, Alfonso da Consellería de Sanidade, a Carlos de Antega, e, en nome de todos, pois, animaros e daros as grazas, insisto, polo voso traballo e compromiso, e quedamos a disposición para seguir traballando na loita contra esta situación de pandemia que temos. Moitas gracias.